Boas tardes a todas e a todos. No nome da Executiva do Consello da Cultura Galega, para mí é unha honra inaugurar, hoxe presentar, mellor dito, esta xornada sobre xestión cultural e sector público, actividade administrativa de fomento. Trátase dun paso máis na colaboración que temos encetado dende hai pouco de maneira moi frutífera coa Asociación Profesional de Letrados da Xunta de Galicia, do que especialmente unha institución como esta se alegra porque tratar da cultura require tamén coñecer, digamos, os arillos da administración, saber como son os mecanismos de contratación, coñecer igualmente como dirixirse a administración e aproveitar todas as posibilidades e recursos. E, por tanto, por iso, cando chegou esta proposta, así nos puxemos de acordo nesta actividade, unha das primeiras actividades, a segunda, se non estou eu errado, que agardamos que sigan moitos máis. Por tanto, dice que para nós é unha honra, como Consello da Cultura, precisamente a nosa función é esa, potenciar sinerxias, colaboracións entre os diversos eidos do saber, xa que o conceito de cultura é realmente moi amplo. Sen máis, dou a palabra ao presidente da Asociación Profesional de Letrados da Xunta de Galicia, don Manuel Fortes. Pois moitas gracias. Nada, pola miña parte, simplemente darlle as gracias ao señor vicepresidente, tamén á presidenta e a toda a institución pola súa acollida no Consello da Cultura. A verdade é que é un orgullo, unha honra para a Asociación Profesional poder colaborar con esta institución e, como di o vicepresidente, esperemos que non só se limite a este tipo de conferencias, senón tamén pois calquera outra iniciativa ou idea que poida xurdir por parte do Consello sempre será ben acollida por parte da asociación. Simplemente quería facer unha pequena presentación do que é a escala de letrados da Xunta de Galicia porque consideramos dende a asociación que é unha escala bastante descoñecida incluso para no ámbito da Comunidade Autónoma de Galicia. Simplemente decir que somos persoal funcionario que despois dunha longa oposición de moito estudio, pois dedicámonos ao asesoramento en dereito da Comunidade Autónoma de Galicia, do seu sector público, e tamén ao asesoramento e a representación e defensa en suízo, non só en órganos jurisdiccionais, senón tamén en órganos administrativos ou arbitrais. Pois contamos con persoal, contamos dentro das nosas filas con xente que ten os coñecementos para impartir este tipo de actividades. Entre eles, a miña compañeira Isabel Novo Castro, que personalmente considero que non é que sexa unha persona idónea para impartir este curso de actividade administrativa de fomento, senón que é a persoa perfecta porque é a letrada asesora da Consellería da Cultura. Entonces, dende aquí, lle dou personalmente as gracias non só por iso, senón tamén porque este curso nun primeiro momento iba a ser impartido por outro compañeiro, José Luis Benedito, que tivo un problema familiar esta semana e non va poder asistir, Isabel vai asumir a impartición de todo o curso. Entonces, dende aquí, darlle as gracias e reiterar as gracias a toda a institución do Consello da Cultura Galega porque realmente é unha honra poder estar aquí e continuar aquí. Así que moitas grazas. Moi ben, pois con isto fica inaugurada as jornadas e deixámonos na compañía da licenciada Isabel Novo Castro. Cando queiras, Isabel, o estrado é teu.